Marcos Maceira Eiras, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Ben, da Lei Audiovisual eu penso que temos que analizar dous factores. Primeiro, o lesiva que é para a diversidade lingüística, no recoñecemento á diversidade lingüística que existe no Estado español, e o dereito que temos en todos os povos a termos audiovisual nas nosas propias linguas, a gozarmos do audiovisual e que os nenos e nenas e a mocidade e as persoas adultas poidan ver sempre e en calquer espazo audiovisual na súa propia lingua. Iso non se respeitou, en primeiro lugar, porque as cotas que estableceu finalmente a legislación son ridículas ou son anecdóticas. Mais na parte positiva temos que destacar o enorme interese social que houbo. Aquí na Galiza partíamos dunha iniciativa Xabarín que reuniu máis de 33.000 sinaturas, que conseguiu unha unanimidade parlamentar e, a partir de aí, estableceuse unha serie de dinámicas entre os diferentes axentes sociais, nomeadamente os do sector e os que tiñan relación coa lingua, como a Mesa pola Normalización Lingüística, que entre todos fomos capaces de desenvolver emendas, de presentalas, de activármonos para defendelas alá onde pudemos ir, tamén o propio Congreso dos Diputados, e iso motivou que finalmente houvese pequenos avances que eu penso que compre aproveitar. En primeiro lugar, para denunciar desde xa o incumprimento deses pequenos avances que houve na legislación. Por poñer un exemplo, a día de hoxe, Clan Televisión non emite absolutamente nada en galego. Non hai posibilidade dos nenos e nenas veren deseños animados na súa propia lingua, no seu propio país. Este é un dos aspectos que hai que denunciar. E, por outra parte, temos que tentar, do ámbito galego, nunha futura lei do audiovisual galega, que amorteza, de alguma maneira, o impacto negativo da lei audiovisual. E eu penso que se xeraron xa, se están xerando, esa comunicación, ese diálogo entre entidades que son moi diferentes, mas que a partir de aí podemos contar con elementos de futuro para, a partir do activismo social e da implicación do conxunto da sociedade, contarmos no futuro con audiovisual plenamente en galego.